Galicia consolida a súa posición de liderado na loita contra o sobrepeso e a obesidade, destacando como o único sistema sanitario público nacional que conta cunha estratexia integral para facer fronte a esas patoloxías. A comunidade galega dispón dun modelo propio baseado na planificación, na avaliación continua e na actuación coordinada entre os ámbitos sanitario, educativo, social e comunitario, un enfoque que permite anticiparse no diagnóstico e tomar medidas adaptadas ás necesidades reais da poboación. Entre as ferramentas de vixilancia coas que conta o sistema sanitario público galego destaca o Plan de Obesidade Cero. Trátase dun programa que impulsa accións dirixidas a favorecer os estilos de vida saudables en todas as etapas da vida. No ano 2025, máis de 421.000 galegos e galegas tiñan obesidade, unha cifra que ascenderá ata os 489.000 no horizonte do ano 2030. De acordo con estes datos, se extrapola a prevalencia actual da obesidade ás proxeccións poboacionais previstas para o ano 2030. Poderíase acadar un aforro de 1.400 millóns se a poboación galega con obesidade reducirse entre un 5 e un 10% o seu peso. O plan centra os seus esforzos na detección precoz de situacións de risco, a definición dunha alimentación equilibrada e a práctica habitual de actividade física. Nesta liña tamén conta con accións específicas no referido á atención das contornas escolares, laborais e comunitarias ou para grupos de poboación especialmente vulnerables. A existencia dunha estratexia específica e transversal sitúa a Galicia nunha posición destacada dentro de España. Aposta pola prevención, o coñecemento e a coordinación institucional, reforza o compromiso do sistema sanitario galego co benestar presente e futuro da cidadanía.